A normativa europea obriga que no ano 2020 tratemos o 50% dos residuos urbanos mediante reciclaxe ou reutilización. Estas cifras serían imposibles de acadar se non temos en conta os residuos orgánicos, xa que en Galiza supoñen o 53% do total da bolsa do lixo. Tendo en conta esta realidade e a dispersión da poboación na provincia, a Deputación de Pontevedra vén de pôr en marcha o Plan Revitaliza, que consiste na reciclaxe dos residuos orgánicos mediante o sistema da compostaxe no lugar onde se produce. E como pode participar a veciñanza na compostaxe? Pois o método máis sinxelo é a través da compostaxe individual. Estes composteiros individuais son ideais para todas aquelas persoas que dispoñan de horta, xardín ou dunha terraza apropiada para instalalo. Unha vez teñas o teu composteiro, debes colocalo na túa finca, o máis próximo posible á túa vivenda por comodidade. Procurarás buscar un lugar que reciba a luz do sol durante o inverno e a sombra no verán. É bo que sexa debaixo dun árbore de folla caduca, sempre cando che deixe espacio para maniobrar. O composteiro debe ir situado sobre a terra directamente. Deberás poñer na parte inferior unha malla metálica con un tamaño de enreixado dun centímetro cuadrado aproximadamente. Esta malla metálica nos permitirá o paso de microorganismos, miñocas e outros organismos beneficiosos ao noso composteiro e impedirá a entrada de animais non desexáveis como roedores. Necesitaremos un aireador ou unha gancha para remexer o material. Unha tixeira de podar para picar restos de pequenas polas. Unha pala ou paleta para quitar o material final do fondo do composteiro, unha peneira para tamizar ese material, e se dispoñemos de moitos restos de horta, tamén sería interesante dispoñer dunha pequena trituradora. Como sabes, para compostar precisamos restos leñosos ou de poda triturados, o que nos chamamos estruturante, para facilitar a entrada de aire no interior do noso composteiro. Se non dispós destes restos de poda ou non tes xeito de trituralos, podes solicitar no teu concello que che sirvan este estruturante. Unha vez tes todos os elementos, o composteiro instalado e o estruturante, só tes que poñer unha pequena capa de 10 cm na parte inferior do composteiro. E cales son os pasos para compostar? En primeiro lugar, separar ben na casa os teus restos orgánicos do resto do lixo. Plásticos, metais, papéis, vidro, que van a ir a reciclar por outro lado. E que podemos botar no composteiro? Pois todos os restos de comida, tanto crus como cociñados, restos de froitas, de verduras, de carne, de peixe, cáscaras de ovo, barras de café, incluso podes botar servilletas ou papel de cociña, sempre que sexa branco e sin tinturas. Do teu xardín podes botar restos de flores, restos de follas, e da túa horta os restos da colleita e as ervas. Tendo en conta de que se estes restos son verdes, o debes de mezclar coa mesma cantidade de estruturante, e os restos da colleita, se son demasiado grandes, é convinte que os piques un pouco coa tixeira. Tamén, se dispós de restos de poda, os podes usar como estruturante. Unha vez teñas o teu caldeiro cheo cos teus restos orgánicos, só tes que achegarte ao composteiro. Abrir a tapa e depositalos dentro. Eso sí, lembra que é moi importante que o cubras despois coa mesma cantidade de estruturante. Este composteiro empezamos a enchelo agora, pero neste do lado xa levamos unhas semanas aportando. Lembra que é importante que remexas o material cada 2-3 semanas. Os factores máis importantes que influyen na compostaxe son a aireación, a temperatura e a humidade. Remexendo o material aportaremos aire. Este aire nos axudará a subir a temperatura e con isto matar os patóxenos e as sementes de malas ervas. Despois duns poucos meses, obteremos compost maduro na parte inferior do composteiro. Este compost o podemos usar aos poucos, pero o ideal é quitalo todo dunha vez. Se é para aplicar na horta, o botaremos tal cual, directamente. Pero se é para usar nas macetas, o ideal é que o pasemos por unha peneira.
Antes de peneirar, é convinte que o deixemos secar o sol durante 24 horas. E unha vez peneirado, os restos máis grosos os podemos devolver no composteiro para que se sigan facendo. Tamén, se non usamos todo, podemos gardalo, sempre cando sexa dentro dun caldeiro ou dunha bolsa aberta, sempre cando estea protexido do sol, do vento e da chuvia. O compost ten múltiples usos e podemos aplicalo a calquer tipo de cultivo ou planta. Recomendable, se é para usar na horta, aplicaremos entre 4 ou 5 kg de compost por metro cuadrado, ou que é o mismo medio caldeiro. Se é para usar en maceta, mezclaremos unha parte de compost con terra, ben mezclada antes da plantación. Tamén resulta moi interesante facer infusións de compost. Este líquido resultante o usaremos para regar as nosas plantas. Como ves, compostar é moi sinxelo. Apúntate á compostaxe.